nós nos volcamos moito nas voces femeninas, naquelas voces que durante moitísimos anos estuveran agachadas, se pode dicir incluso que denostadas, esquecidas. Entón, bueno, a nosa meta era que todas aquelas mulleres que foron quen de salvaguardar a nosa cultura popular, a nosa cultura oral, volveran a ter a voz que tuveran en antano, non? O que sí había en común entre as seis, que somos absolutamente dispares, diferentes, de verdade vos lo digo, o sea, si quen nos coñece, o sea, é como o día e a noite, e polo medio está o mediodía, digamos, si é algo así, non? Pero que sí o que nos vinculaba era ese amor, o sea, ese sentir a raíz, non? Ese sentir de verdad, pero como propio, como que forma parte de ti, de esa música. Eu, de feito, a primeira vez que escoitei unhas pandereteiras, que eran as pandereteiras de Rois en Cacheiras, que as ensaiaba Merchi, fíjate ti como se vai, digamos que, pechando o círculo, non? Eu sentín, o sea, dentro de min, unha forza, pero ademais unha emoción tan grande que me saían as báguas, se me puxeron todos os pelos de punta, e eu dixen, Dios mío, eso que é? De onde sale esa música? E cando me dixeron que era música de aquí, eu, pero como música de aquí? Pero que na canta? Dixeron, esta é as cancións que cantaban as mulleres antes, pois nas fiadas ou nas ruadas, cando se xuntaban na aldea e tal, e eu, non pode ser. Isto non pode ser que eu non soubera que existe isto.